sitúan os locais de xogo? Onde se queren instalar sempre estes locais? Pois a súa localización non é algo que se lixa o chou, hai que telo en conta. Hai, dunha banda, uns criterios legais, non se poden abrir preto de colexios, de centros sanitarios ou de espazos especialmente sensibles, e despois hai criterios económicos, que son os que marcan realmente o mapa destes locais de xogo. As empresas buscan zonas con moito paso de xente, onde o negocio poida funcionar todo o día e, sobre todo, onde o alugueiro non sexa demasiado alto. E aquí aparece a clave. En moitos lugares, os locais de xogo concéntranse máis en barrios con menor renda. Por qué? Pois porque o alugueiro é máis barato, hai menos presión veciñal para frear aperturas e, ás veces, menos alternativas dun lecer, dun ocio estruturado. Ademais, en contextos de renda baixa, algunhas persoas ven o xogo como unha oportunidade de mellorar economicamente, o que aumenta a demanda. No caso de